Soaron os sinos para chamar contra os foros. Palmira, unha muller de 104 anos de idade que vive en Paramos, sentiu aquel día de 1922, con 12 anos, un grito tremendo que saía da terra. Mataron a unha muller preñada. Mataron a unha muller preñada. Inda hoxe, casi que todos os días, sinte aquel grito de dor e de indignación. E recorda como os sinos primeiro tocaron a fogo e despois, o día seguinte, tocaron a morte. A Palmira dedícolle este escrito que vos vou a ler. Sancho Panza dicíalle a Don Quijote que a diferencia entre ricos e pobres estaba no comer, en ter ou non ter que comer. A humanidade está chea de grandes fames e de homes e mulleres que pasaron fame moitas veces por culpa doutros homes e doutras mulleres. A historia dos nosos antigos dos nosos devanceiros é unha historia de imposicións, pola forza, de fames, de negación de igualdades, de injusticias, de miserias moral e física. Pero tamén é unha historia de loitas para conquistar o poder comer, o poder vivir, o poder amar, e de loita por conseguir a igualdade entre todos os homes e todas as mulleres. Nesa loita andamos, e ainda tenemos que andar moitísimos anos. Aquí, neste lugar, dous homes e unha muller, ou unha muller e dous homes, venceron. Cándida, Xaquín e Venancio morreron, pero venceron. Morreron e venceron porque non esperaron un redentor que lles dera o céu ou unha felicidade na vida eterna. Quixeron a felicidade e poder comer aquí, neste planeta. Foron redentores aquí, nesta terra, neste anaquiño de terra, onde se botaron aquí as primeiras sementes para conseguir a redención dos foros. Aquí iniciouse o remate daquel xeito histórico de explotación. Porque pouco despois daquel asesinato empezouse a cantar por toda a contorna: xa se acabaron os foros, chitó, chitó, chitó. Chitó era o nome ou alcume dun que cobraba foros en Randucio. Aquí estamos a recordarnos hoxe aos redentores, a sentilos e a querelos agradecidos. Non sei se alguén recorda a Chintó de Randucio. Del penso que só fica a canción. Pero que ninguén se engane. Os que cobraban foros seguen amallando as vidas dos demais de outro xeito, pero con amaños electorais, con leis que non deixan manifestarse. Estamos vivindo nun momento no que os amigos dos foros e das injusticias de entón e de agora tratan de dicir que todos somos iguais. Pero aquí, agora mesmo, Cándida, Xaquín e Venancio están dicindo que non. Están dicindo que hai xente que cobra foros e xente que paga foros. Están dicindo que hai estafados cas preferentes e estafadores cas preferentes. Están dicindo que hai que engaña nos recortes, pero tamén hai quen perde. Están dicindo que hai sentencias judiciais como a do Prestige injustas e xueces expulsados por ser xustos como don Baltasar Garzón. Que hai donas cristinas intocables pola xusticia, pero sigue habendo Pepas e Carmelas da Fonte, as mendigas da miña aldea dai enfrente, de Riba del Ouro, cando era pequeno, e ademais cada vez hai máis injusticia porque Alberto Gallardón está facendo todo o posible porque a xusticia non sea para todos. Que hai xente, porque hai xente que quere superar as situacións de injusticias permanentes e hai outra xente que quere, se cada, máis injustizas. Hai que berrar neste momento, é un momento de berrar. É un momento de berrar, pero primeiro temos que ser tremendamente exixentes con todos os que cando nos votamos nos representan. Temos que ser moi exixentes con eles para que non teñan os mesmos efectos cos outros. Hai que berrar, repito, que non somos iguais. Que ninguén, nin nós, nin os que morreron aquí, nin os que estaban aquí aquel ano, nin os que estamos aquí hoxe a recordalos e reverencialos, temos un mínimo de parecido cos cobradores de foros, cos negadores de libertades, cos recortadores de dereitos conquistados.
Nin temos nada en común cos defensores de que siga habendo unha sociedade onde se dé a explotación do home polo home. Nin temos nada en común con que haxa unha sociedade onde o mercado non teña medidas sociais que o fagan, polo menos, un pouco menos injusto. Nós e os nosos, os que conmemoramos hoxe aquí, somos todo o contrario. Somos defensores dos dereitos que os nosos, os que estiveron aquí naquel momento e noutros sitios do mundo, conquistaron, tamén morrendo, pero conquistaron. Porque nós, os que estábamos contra os foros, naquel momento que seríamos todos nós, estamos hoxe contra as injusticias. Injusticias do que din que todos somos iguales e aplauden os seus tribunais e bendicen o que eles queren que se bendiga. Por exemplo, cando os tribunais ditan sentencia pola maior contaminación que se provocou nesta nosa terra en case todo o mundo, e sentencian que ninguén tivo culpa de nada. Eles, que son os culpables do rumbo errático do Prestige, tamén son os culpables desa sentencia injusta, porque parece nítidamente claro que tamén os tribunais están ao servicio deles. Eles son uns hipócritas que se acochan detrás das leis que lles interesan, como a que había dos foros, e nós non. Eles semellanse entre eles. Nós non podemos, nin debemos nunca, ser parecido a eles. Eles son un barco cheo de negruras que verte miseria. Nós non. Eles son o Prestige soltando merda. Nós somos os de nunca máis. Eles son un mar de chapapote. Nós somos, se queremos ser, océanos limpos para que a vida non desapareza nunca do planeta Terra. Eles son heredeiros políticos dos que gobernaban cando se asesinou neste lugar. Eles son os inspiradores da guerra de África, onde os moros aprenderon de Franco a matar cristianos e moros, é o que fala. Eles son heredeiros políticos dos sicarios, dos que mandaban sicarios a matar nos amaneceres de Caldelas, de Paramos, de Guillarei, de Tebra, do Confurco, de Gumersindo do Rollo, do Ferreiro de Caldelas, dos Francés de Porriño, dos Puentes de Caldelas, do Chasco e Cibeira daqui de Guillarei, de Guinde de Areas, de Serafín Fernández e de seu fillo de Tui, de Felipe Muñoz, de Arenas de San Pedro, un home que foi paseado pola corredera e o que lle silvaron, abuchearon e pegaron e despois mataron. Tiña 20 anos. Nós tamén somos heredeiros dos fusilados aí, na volta da Moura. Eles, mentras non condenen o holocausto e non queiran enterrar dignamente os mortos, son heredeiros dos que mataban, dos que mandaban matar, do fascismo español, dos nazis alemáns, dos salazaristas e dos de Mussolini. Mais preto, no tempo, son amigos dos asesinos, dos abogados laboralistas da Tocha e de Yolanda Ruiz e bastantes máis. Vítimas todos estes do terrorismo dos que hoxe ninguén fala. Pero os asesinos, hai moito tempo que andan ceibes e ven vivindo polo mundo, incluso traballando, como Ellín, o asesino de Nanda, para a Guardia Civil e os xulgados. Porque o mesmo que eles dicen, que lle dicen eles, os presos de ETA, dicen deles de que non pediron perdón, pódese dicir a eles, pois tampouco, por exemplo, a Iglesia Católica tampouco pediron perdón, nin parece que se arrepentisen e agora mesmo non queren entregar a xusticia a torturadores franquistas que defenden como propios. E se os defenden como propios é porque os consideran deles, e ata ahora existen respostas que eles non dan. E non só os defenden, senón que cando lles peta, sacan os seus símbolos para veneralos, provocando, se é preciso, a todos os demócratas, como fixeron estes días no Club Náutico de Vigo, co escudo fascista del pollo. Porque eles, os militares fascistas, a Iglesia Católica, os monárquicos da sede de Renovación Española de José Antonio Calvo Sotelo, el insigne tedense, os falangistas, todos xuntos, máis a tolerancia hipócrita e interesada de moitos, montaron o Holocausto español. Entre todos, despois de matar, torturar, perseguir e difamar,
tivéronos secuestrados de corpo e alma e pensamento máis de 40 anos. O mellor ou o peor, o holocausto empezou aquí, neste lugar. Temos que recordar que este monumento foi destruído polo fascismo español e destruírono porque era noso, e en honra dos que pensaban como a nós, na honra dos que morreron porque non querían pagar foros e querían espantar a fame. Non debemos permitir nunca que digan que todos somos iguales os políticos, porque nós, que tamén somos políticos, como os que repiten ese dito e o repiten desde unha posición política repugnante, nós, repito, non temos nada a ver nin co dito, nin con que un inventa. Porque eses, os que din que todos somos iguais, fanlo para seguir mandando, para seguir defendendo os seus intereses de clase, os seus intereses dos foreiros de agora, dos Rato, dos Botín e de toda a oligarquía financiera que hoxe manda no mundo. Eu hoxe espero ter sido incorrecto. Cos que proclaman que todos somos iguales, porque Cándida, Xoaquín e Venancio, desde a historia o demandan. E porque despois da sentencia do Tribunal Superior de Xusticia sobre a catástrofe do Prestige, non é tempo de correccións hipócritas. E o que dixeron Veiga, senador por Pontevedra, Bouzán, presidente da Diputación, e o señor Adar sacando peito, cualificando de modélica a sentencia do Prestige, fai que sexa tempo de gritar: nunca máis.